Que tal, boas noites? A reforma integral da Ponte da Barca estará rematada neste mesmo 2018. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Xunta presenta o proxecto de reforma da Ponte da Barca. Vaise renovar a marquesiña, actuarase na conservación da ponte e se porá en valor a infraestructura. Os traballos suporán un investimento de 1.200.000 euros. As obras serán adxudicadas antes do verán e rematadas antes de que remate o ano. O vicepresidente da Xunta de Galicia e a conselleira de Infraestructuras presentaron esta mañá, coa presenza da tenente de alcalde de Pontevedra e o alcalde de Poio, a reforma da Ponte da Barca. Uns traballos que contarán cun investimento de 1,2 millóns de euros por parte da Administración Autonómica e que se centrarán, en primeiro termo, na renovación de toda a marquesiña e madeira tratada. Unha renovación que se realizará en madeira tratada, especialmente deseñada para evitar a acumulación de augas e cuberta con aluminio para darle máis durabilidade, un deseño no que contamos coa colaboración e coa experiencia CIS Madeira para contar coa durabilidade que debe ter unha estrutura como esta. En segundo lugar, na conservación da Ponte da Barca. Actuar en fisuras, actuar nos sumidoiros para unha correcta evacuación das augas e tamén o repintada da estrutura. En terceiro e último lugar, na posta en valor desta infraestructura. Actuando na iluminación, unha iluminación máis eficiente, por exemplo, con proxectores LED. Segundo a conselleira de Infraestructuras, o proxecto trae consigo unha mellora funcional e estética para esta ponte da cidade. Estamos a falar dunha mellora funcional e estética da Ponte da Barca, no que actuamos renovamos a cuberta, incrementamos a vida útil e tamén a posta en valor da propia ponte. 1,2 millóns de euros da Xunta de Galicia. O prazo de presentación para esta oferta remata o 7 de marzo. As obras serán adxudicadas antes do verán e contarán cun prazo de execución de 5 meses. Con todo, dende a Xunta contan con que estes traballos estean rematados antes de que finalice este 2018. Pois tanto o Concello de Pontevedra como de Poio queixanse da falta de información que tiñan sobre este proxecto antes da súa presentación en público. Ambos municipios consideran que as beirarrúas para a ponte deberían ser máis anchas, algo que non se contempla no proxecto de reforma. Todo parecía unha rolda de prensa habitual ata que na quenda de preguntas un dos primeiros en realizar unha suxestión foi o propio César Mosquera, quen se preocupou por saber por que razón e tendo en conta que se comezarán as obras de cara ao verán, non se contempla nesta ponte unha ampliación nas beirarrúas necesarias, consideran, para a seguridade dos peóns. Unha reflexión que tamén transmitiron nesta rolda de prensa a tenente de alcalde de Pontevedra e o alcalde de Poio. Entón aproveitar a execución da obra porque o largo da calzada o permite, estreitando os carrís, mantendo a ponte funcionalmente como está, pero alongando as beirarrúas de tal maneira que mellore a accesibilidade peonil da ponte, que neste momento non é todo boa que deberá ser. Era o que se comentaba por parte do Concelleiro de Pontevedra, de César Mosquera, que hai marxe para na execución resolver e mellorar a accesibilidade, que entendo que é algo que nos preocupa tanto os concellos como a Xunta. Penso que o que se está dicindo aquí, o que nós tamén pensamos, de que se podrían ampliar un pouco as beirarrúas, dicir que tamén, polo menos o Concello de Poio non se nos consultou en ningún momento na execución do proxecto, dicir, tal como se foi levando, nós non temos en principio ninguna notificación para participar dese diseño. Concordamos como está o proxecto, pero sí, aberto sí, pero tampouco é certo que non en ningún momento se nos pediu consulta. Dende o Goberno galego dixeron que este proxecto non está pechado, se podería ver se ou non posible, pero dende a Xunta din que para garantir a seguridade dos peóns e dos vehículos non é moi viable realizar esta ampliación que solicitan dende os concellos de Pontevedra e de Poio. Respecto á modificación do proxecto, o proxecto está licitado. Se é posible algunha modificación no senso que se apuntou aquí, non nos pechamos, pero o primeiro é fundamental
seguridade pionil. A parte da comodidade, a seguridade. Escoitamos ao técnico e creo que as súas consideracións apuntan a un sentido. Por lo tanto, que teñan claro que a Xunta de Galicia que vai facer é garantir a seguridade dos peóns, a parte da súa comodidade. Creo que todos estamos de acordo isto, empezando polos concellos. Por tanto, unha cousa é decir que se podría facer e outra cousa é decir que se poida facer realmente. Preguntados tamén se plantexaron en algún momento facer de sentido único a Ponte da Barca co fin de diminuir o tráfico, dende a Xunta deixaron claro que esa é unha guerra na que non se meten, unha guerra que deben resolver entre os concellos de Poio e Pontevedra. Respecto á circulación, que hai que saber se os concellos están de acordo. Están aquí os representantes máximos dos concellos e, por lo tanto, isto é unha cousa que lle terían que preguntar a eles, non a Xunta de Galicia, que o que está facendo aquí é presentar unha millora con investimento importante que era necesario e cumprimos a nosa obrigación. A partir de aí, hai cousas nas que os concellos deberían poñerse de acordo. A Xunta de Galicia aí pouco ten que decir. Hasta onde eu agora mesmo, ese acordo non está ni moito menos pechado. Finalmente, a Xunta dixo que podería haber esa posibilidade de ampliación das beirarrúas, aínda que o seu posicionamento inicial, e no día de hoxe, apunta a que poucas modificacións se van a realizar en relación ao proxecto que se presentou esta mañá. Falamos agora da folga na Xustiza. O vicepresidente da Xunta indica que a oferta que levaron onte á mesa de negociación é inamovible e que non pode ser mellorada. A proposta traería consigo un aumento do salario de entre 800 e 1.000 euros por funcionario nun período de 2 anos. Para Alfonso Rueda é imposible aumentar máis esta cifra. Hai propostas reales, propostas dun 4% casi de subida, creo que deberían ser apreciadas, son as que fai a Xunta de Galicia, propostas absolutamente inasumibles. O dixemos dende o principio, as arcas públicas que se pagan con cartos de todos os galegos non se poden permitir subas do 14%, non se poden permitir subas do alrededor dos 3.000 euros ano por funcionario, non se pode porque ao final son recursos públicos e os recursos públicos teñen que ser administrados con racionalidade. Por lo tanto, si a última proposta que fixo a Xunta de Galicia volve a ser considerada polos funcionarios máis alá de calificarla simplemente de ridícula e non considerarla, seguirá habendo negociación. Reunión da Federación Española de Municipios e Provincias na que a Deputación de Pontevedra actuou como anfitrión. O presidente da FEN, o tamén alcalde de Vigo, demandou ao Goberno Central que permita dunha vez por todas que os concellos e deputacións poidan utilizar o seu superávit. Na actualidade, ese superávit sitúase nos 32 millóns de euros. Cita importante a que tivo lugar esta mañá no Pazo Provincial, un espazo que acolleu a reunión da Federación Española de Municipios e Provincias, a FEM, presidida por Abel Caballero, que na súa intervención lembrou que as deputacións e os concellos de todo o país recadaron un superávit de 32 millóns de euros dende o ano 2012. Todo acumulado, llegamos a tener más de 25.000 millones de euros de superávit. El año pasado, las corporaciones locales tuvimos 7.000 millones de euros de superávit. Y este año, en un cálculo aproximado pero razonable, vamos a estar con un superávit, los ayuntamientos y las diputaciones, consels y cabildos, las corporaciones locales, de más de 5.000 millones de euros. Y queremos que esos recursos sean utilizados en favor de los ciudadanos de cada provincia, de cada espacio, de cada territorio y de cada ciudad. Pero en este momento no podemos hacerlo. Necesitamos de una norma que nos habilite para hacerlo. Esa norma habitualmente eran los presupuestos generales del Estado. Pero los presupuestos generales del Estado se están retrasando y si la cosa va bien, no contemos con ellos antes del verano. Si la cosa va bien. Dende a FEM din que están perdendo xa a paciencia, xa que o seu presidente solicitou dende hai máis dun mes e medio unha reunión con Montoro e non obtivo ningunha resposta ao fin de desbloquear este superávit dos concellos e as deputacións. Yo observo con una gran preocupación la posición del Gobierno de España con las comunidades autónomas. Y lo veo con preocupación porque no veo la misma atención hacia las corporaciones locales. No veo que el Gobierno de España hable y diga qué va a hacer para mejorar la financiación de las corporaciones locales. No veo que el Gobierno de España diga que nos va a permitir de forma inmediata reinvertir nuestro superávit. Pero ¿saben qué va a suceder en el año 2017?
que los únicos que habremos cumplido los 3 criterios de Europa, deuda, déficit y techo de gasto, seremos las corporaciones locales. Los únicos. Este tema, o de superávit, é o asunto central da reunión que tivo lugar ao longo desta xornada. Y por tanto, creo que tenemos que tratar esta cuestión aquí ahora en la Comisión de Diputaciones. Ya lo tratamos en la Junta de Gobierno de la FEN del último martes del mes pasado, lo volveremos a tratar este martes, pero quiero transmitir que la paciencia se nos agotó. La paciencia de las corporaciones locales ya se nos agotó. Por tanto, hoy trataré aquí con las diputaciones de todas estas cuestiones. Dende a FEM non descartan emprender accións máis potentes co fin de que este superávit sexa devolto ás deputacións e aos concellos e reverta deste modo no benestar da cidadanía. O líder de Marea, Luís Villares, visita Pontevedra para apoiar o que será o candidato da súa formación nas vindeiras eleccións municipais. Dende Marea Pontevedra teñen claro que desa convocatoria non sairá ningunha maioría absoluta, polo que anuncian que darán a batalla pola alcaldía, igual que o resto de formacións. Visita de Villares á cidade de Pontevedra co fin de amosar o seu apoio ao vindeiro candidato da Marea pola Boa Vila nas eleccións locais do 2018, Luís Rei. Agora, basicamente do que se trata do tempo que queda por diante é de buscar e trasladar á opinión pública unha proposta crible para un cambio en Pontevedra. Eso implica ir adiantando o programa co que pensamos impulsar ese cambio. É un camiño que imos facer xuntos desde Marea Pontevedra co grupo en Marea, que son os nosos irmáns a nivel de Galicia. Villares dixo neste encontro que o traballo realizado dende a Marea Pontevedra amosa que esta confluencia municipal naceu para quedarse e ofrecer unha alternativa progresista no panorama político pontevedrés. Nos aspiramos a merecer a confianza da maioría da poboación e, polo tanto, tamén na Marea Pontevedra seguimos facendo o camiño no día a día e nos sentimos de Marea reflectidos no traballo de Marea Pontevedra para integrar a todo o mundo nas nosas políticas, no noso discurso e tamén no noso traballo diario no día a día, non? Por eso quixera destacar esa virtude do espacio de cambio a nivel local en Marea Pontevedra. En relación aos vindeiros comicios, Luís Rei ten claro que ningún partido conseguirá a maioría absoluta, co cal, dende a Marea estarán disputando co resto de forzas de progreso o nome do vindeiro alcalde da cidade. O que nos estaremos disputando as forzas de progreso é, digamos, quen nome terá a alcaldía de Pontevedra, pero pensamos que co traballo que estamos facendo e co que indican todos os retornos que temos da cidadanía, pois imos estar en boas condicións de traballar probablemente con outras forzas, con unha ou dúas forzas máis, nun goberno que impulse todo aquilo que queda pendente. Un encontro onde tamén anunciaron que mareas de toda a provincia reuniránse o vindeiro domingo 18 de febreiro no Centro Social Sur con Marea Pontevedra como anfitrión para debater, entre outras cuestións, de que maneira poden aproveitar a experiencia municipal actual para fortalecer o proxecto noutras localidades. As intensas chuvias obrigan a suspender a Festa Pirata Infantil e a Noite Pirata previstas para esta xornada. Ambas actividades vanse celebrar agora o vindeiro sábado 24 de febreiro. Polo tanto, tomamos a decisión de aplazar as actividades que estaban previstas para hoxe, martes, a Festa Infantil e a Noite Pirata, para o sábado 24. Esta decisión tómase para interferir o menos posible en toda a programación da Antroido, tanto na propia como na de outros concellos que tamén se verían afectados polos cambios que se fagan en Pontevedra. Entón, manteríase tal cual está programado a día de hoxe a parodia para o venres, o enterro de Rabachol para sábado, e minimizaríamos os aplazamentos, aplazando para o sábado 24 a Festa Pirata Infantil e a Noite Pirata.
E seguimos falando do Entroido. Rabachol de Pontevedra critica o alumeado de Nadal neste 2018. O tradicional loro do Entroido da Boa Vila foi presentado onte á noite. Desta volta, o Rabachol vestiuse de árbore de Nadal para darlle un consello ao alcalde Lores, que deixe de ser aforrica. Todos a gozar neste Entroido e a esquecer as penas, a fame do corpo e das ánimas para encher a nosa cidade de ledicia, festa e diversión. Así que xa o sabedes, Lores, Lores, o barato sae caro, xa está aquí, e o loro Rabachol xa chegou. Ducias de persoas seguiron o proceso de vestimenta do loro ata converterse en árbore de Nadal, toda unha crítica ao goberno de Lores pola escaseza de alumeado durante as pasadas festas do Nadal. María Simal, integrante da Irmandade de Rabachol, dixo que o loro chegaba disposto a iluminar o Entroido con toda a luz que faltou durante as pasadas festas. Esta personaxe presidirá durante toda esta semana os principais actos do Entroido pontevedrés. O sábado 17 de febreiro, se o tempo acompaña, que todo parece indicar que sí, o coñecido loro falecerá e será soterrado na Praza da Ferrería, nun día de loito festivo para Pontevedra. Tempo xa para repasar máis noticias da cidade. A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra vende pedir ao Concello de Pontevedra que modifique as bases do Entroido. Deste xeito buscan impedir que se repitan situacións como a que se rexistrou este ano durante o desfile do sábado, cando a comparsa Os Centolos participou con publicidade de Ence. A asociación critica que se empregue o desfile para facer propaganda da fábrica. O cardeal Antonio María Rouco Varela será o pregoeiro da Semana Santa en Pontevedra. O lucense aceptou a invitación da Xunta Coordinadora das Confrarías, polo que será o encargado de ler o pregón do vindeiro día 26 no Teatro Principal. Rouco Varela iniciará a lectura do pregón ás 8 da tarde e dará paso o 17 de marzo ao oficio dedicado aos confrares falecidos. Colectivos de pensionistas e os sindicatos Comisións Obreiras e UGT convocan unha concentración ante a subdelegación do Goberno en Pontevedra en defensa do sistema público de pensións. A cita será o xoves día 15 ás 11:30 da mañá. Tamén organizarán unha recollida de sinaturas entre o 19 e o 23 de febreiro. En marzo, ademais, prevén a celebración de outras dúas concentracións na cidade. Che absoluto onte no Pazo da Cultura na primeira semifinal do concurso de Murgas. Os pontevedreses non faltaron a unha das citas imprescindibles do seu Entroido coas primeiras 4 comparsas que despregaron a súa retranca e o seu enxeño no escenario. Os de Noalla, Valdolérez e agora que Murga do Naveiro, 50 Cookies de Brei e Tropa de Moncha Caralla foron os protagonistas desta primeira eliminatoria do que xa é o 27º concurso de Murgas da Vila. Dentro dun anaco poderán ver o que deu de si esta semifinal aquí en Canal Rías Baixas. Serán uns minutiños tras a información do tempo. Mañá celebrarase a segunda semifinal que poderán seguir en directo a través da nosa canle de YouTube. Se prefiren, esa segunda semifinal tamén a poderán ver aquí en Canal Rías Baixas o vindeiro xoves tralo Pontevedras 10. Así deste xeito poñemos o punto final este tempo de noticias de Pontevedra. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pase unha moi boa noite, señores. Adeus.